O Concello de Vilagarcía e os Sergas adaptaron a nave feiral de Fesdega para a creación dun punto provisional de loita contra a Covid. Na instalación lévanse a cabo as vacinacións dende hai meses, pero debido ao gran aumento dos contaxios, os Sergas realiza un cribado estes días entre a poboación de 20 a 29 anos. Pois é moi importante para ter un control, xa que ao mellor, pois ahora como abriron os pafos, así, por exemplo, hai moitos xóvenes que están saindo, poden contaxiarse sen ser asintomáticos, non darse conta, estar contaxiando a máis xente. Entonces, é moi importante para ter un control sobre os máis xóvenes, sobre todo. Importantísimo, porque senón estamos seguido con problemas a xente protesta por todo, que cerran, que non sei que non sei canto, pero bueno, chega a hora da verdad e non vimos os cribados, e non é só xente xoven, tamén cando hai xente maior en cribados, falta moita, a xoven aínda moito máis, pero para min é unha vergonza. Nesta franxa de idade rexístrase a maior parte dos contaxios. A vila conta hoxe con 91 casos activos. Para a poboación, a situación é bastante preocupante. Parece que ahora mesmo está complicada, non? É verdade que Vilagarcía ten moita población xoven, e sempre que como é unha vila así un poquinho que hai movimento, tal e cual, pois é normal que haxe incidencia, pero a ver logo que pasa estes días. Bueno, pois un pouco mal, a verdade. Creo que a xente está se pasando un pouco, como que danos a man e collemos o brazo, e hai que ter un pouco máis de responsabilidade, porque os casos están aumentando moito por non ter un pouco de cabeciña. A vez que se realiza o cribado, en Fesdega continúan cos vacinacións. No centro hai un equipo formado por máis de 8 enfermeiros que vacinan cada día a máis de 1000 persoas. Bueno, a verdade é que si levamos un bo ritmo de vacunación, hoxe están citadas cerca de 1400 personas e si, xa vedes, a sala de espera casi a tope. Case o 90% dos citados acoden a vacinarse. Na actualidade, a franxa de idade dos vacinados é de 30 a 39 anos. Os enfermeiros resaltan a importancia do cambio de instalación. A comodidade non ten nada que ver, incluso para acceso de persoas discapacitadas é moito máis cómodo isto. Aquí temos sillas de rodas, temos o apoio de Protección Civil, temos o apoio do persoal do Axuntamento, que son, bueno, unha pasada, e funciona todo, bueno, ás mil maravillas. A vacina que se administra é diferente cada semana. Estas datas os vacinados reciben a Pfizer. A previsión é rematar con esta franxa de idade a mediados deste mes.